Día Mundial da Infancia. Non á guerra. A palabra que más escucho estos días relacionada con el conflicto de Palestina es genocidio, que significa exterminación o eliminación dun grupo de personas por motivo de religión, raza, política o nacionalidad. En las noticias salen ciudades palestinas arrasadas, gente huyendo de sus hogares, hospitales y escuelas bombardeadas. Además, Israel impide la entrada de ayuda humanitaria, quedándose sin agua, comida y asistencia médica. Muere mucha gente, también niños, por ser palestinos, e Israel justifica estas muertes diciendo que alguien entre ellos puede haber alguien que les haya atacado. Es por el comportamiento de Israel por lo que la ONU dice que Israel está cometiendo un genocidio en la Franja de Gaza. Por eso hacemos este acto, para apoyar a Palestina. Dereitos que nalgún momento na ONU se declararon para os nenos. Había entre 10, 12 dereitos básicos, 12 tiñamos. Entón, eses dereitos dos nenos son os que non se cumplen nestes momentos en Gaza. A ver si entre todos podemos saber algún dereito que nos falta por cumplir en Gaza. Falta a falta de comida, dos médicos. Falta de alimentación e sanidade. Algún outro? Poden lelos? Bueno, pois nada, que leen. Dereito á identidade. Os nenos temos dereito á identidade, dereito á familia, dereito á saúde, dereito á participación, dereito á protección en tempos de guerra, dereito á protección contra os abusos, dereito á protección contra o traballo prexudicial, dereito á educación, dereito ao xogo, dereito á igualdade, dereito á protección dos menores con discapacidade e dereito á protección en caso de privación de liberdade. Entón, comprobamos que case todos, case ningún destes dereitos se está cumplindo con estes nenos de Gaza. Entón vou a pasar simplemente para que me contedes que fixestes en cada curso. A ver, Anxo, cóntame. Cóntanos. Pois temos esto co zorro para explicar que los niños teñen derecho. Que dereitos teñen os nenos? Teñen dereitos á educación, á casa, a non vivir en guerra, a liberdade, a opinar, a alimentación, información, etc. Moi ben. Un aplauso para estes chicos de segundo, de terceiro e cuarto era, ¿no? Vamos con primeiro e segundo, a ver que teñen os nenos de primeiro e segundo. Contanos, Arley. Que fixestes? Vai alto, vai alto. Hicimos una Veña, a ver. A ver. Ari, veña. Una pancarta sobre la familia, Vale. los amigos, los hermanos. Moi ben, todos temos dereito a unha familia, verdad? Sí, al dereito da familia. A ver, contanos. Moi alto. Para qué? Para que non se rompa a familia. Vale, Adriani di que todas as familias teñen que estar xuntas. Profe de infantil, queredes explicar algo da vosa pancarta? Esa empeza... Así. Que pintaste? A ver. Falamos que nun país moi lonxano estaban en guerra, non nos gustaba nada, verdade que non? Non. E queríamos que os nenos poideran que? Xogar, Xogar, que máis? Comer. Ir á escuela. Moi ben. Moi ben, Noa. Memoria cando os seus ollos estouran, E os gatellos esquizan, e os que son nenos non medran, e os que foron nenos non morren. Odio. O odio tampouco ten memoria, nin os seres que o sementan. O odio tampouco ten memoria cando as palabras aventan, e as olladas acoitelan, e as que son nenas non medran, e as que foron nenas morren. Pero eu si teño memoria, e nunca esquecerei cando humano e cruel son sinónimos, cando nos perdemos hai alba desesperada noite, cando a vida perdeu a luz no atroz camiño de medo. Porque eu si teño memoria, e non as bombas e o odio. Eles non teñen memoria. Queremos medrar felices. Somos nenos e nenas. Non.